a verdade é que nos actos, cando fun outro día o acto de Oleiros de Queremos Galego, é un pouco o rito habitual, que falan 2 ou 3 persoas da organización, non? Que sempre son as mesmas e que se van a dizer o mesmo. Eu creo que deberían de invitar a xente que está ali a que diga algo, a que diga o que pensa sobre o asunto. Hai que deixar que participe a xente, e non sempre os mesmos, co mesmo discurso, non? Entón, creo que este proxecto que debe convidar para que a xente participe, e ali, pois, no acto de execución, de elección do monumento, pois iso, se pode organizar calquer tipo de actividade e deixar que a xente leve as súas cartaces, non? E as súas pedras, e tamén o que queira, pois, ou cantar, ou recitar, ou comentar algo, pois, que o faga. Cantos máis, mellor. Porque aparte que é así máis divertido e máis ameno que non escoitar a 2 ou 3 persoeiros, moi importantes que sexan. Ben, depois aí sobre os custes, a verdade é que non me imagino eu ningún custe. O custe é puramente persoal da pintura e todo iso, e únicamente o local onde se vai facer, o lugar, pois que non há, porque todavía temos que decidir cal sería. Eu propoño ese, aunque ten as súas ventaxas, que é un sitio un pouco agreste, peligroso o acceso, e que está cheo de tosos. Pero unha vez feito, a verdade ali quedaría moi ben. E iso, eu creo que se reunimos 2 ou 3.000 persoas ou máis, e o Concello non se pode negar a ceder calquera, non se pode negar, non se pode negar. Como se vai negar? Non será tan mezquiño. Imposible. Se xuntan 3.000 persoas pedindo 4 ou 6 metros cuadrados para elixir un monumento deste tipo, nun parque ou nun monte, quen vai negar iso? Eu digo que ninguén. Ninguén. Por a conta que se ten. Ben, custes e mantemento, pois o custe, pois nada, non ten custe prácticamente ningún, nin o mantemento, nin nada. E despois o que decía o último, pois quedaría aquí o rexistro, e aquí vou a ver se está aquí. E aquí que como non entendo moito de informática, pois baixei o documento que elaborou a nosa compañeira. O que pasa que hai varias cousas de baixada e non sei como se faz. En calquera caso, imos visualizalo no documento aquí. Teño un documento noutro sitio Google e o baixei e o quixen acrescentar aquí, pero como hai varias posibilidades para baixalo, pero aquí están as palabras apostas. Isto fixo esta colaboradora de Ourense. Están as palabras postas, as que vimos antes no léxico. Isto teño que borrarlo porque teño que ponerme en amilladoiro que está por aí. E aquí se irían escribindo os participantes e se quedaría asignada a palabra a cada participante. Bom, non sei se podemos ver algunhas imaxes das que víamos antes. Isto que víamos antes aquí era esta. Este, por exemplo, é un amilladoiro dos que quedan en San Andrés de Teixida. Segundo aquí están os famosos muiños. Isto é un dos KERS, esos que... como dicen, se pode localizar moi facilmente na rede. Este non é tradicional, bueno, tradicional é tradicional, pero non é antigo, son modernos, na imensa maioría. Abundan moito, é casi un costume por as illas británicas, pois facer isto, cousas destas. Hai deseños moi variados. Esta é a primeira pedra que temos do noso milladoiro, desta señora Carmen de Ourense. Isto é un milladoiro de Mongolia, chaman ovos. Se busca a palabra KER na Wikipedia, pois aparece esta foto e outras. Para dar unha idea, é dicir que este tipo de monumentos está espallado por todo o mundo. Estas son as pedras que dibuixaron os rapaces estos de 8 ou 9 anos
que son alumnos da señora mencionei antes, de Carmen, que lles dixe que practicara un pouco con eles para ver que dificultades habería a hora de pintar. Estes son algunhas das cosas que fixeron. Este é outro Kerr destes británicos. Este nada, é un debuxo. Isto non sei o que é. E ben, despois, unha vez que se peche isto, pois xa se pasará a información. Aí, por exemplo, este tríptico, que eu non entendo, fixen así un pouco. Pois unha vez que se conclúe, que se poda simplificar a información en unha serie de pautas claras. Isto é todo para mudar, porque isto é un borrador. Pois se presenta aquí, pois iso, un resumo do que vimos agora, non? O convite, quen pode participar, como se participa, sobre a ficha filolóxica, a ficha artístico-simbólica. Isto está sen rematar, pero máis ou menos para dar unha idea da ficha xeolóxica, a dirección do monumento, etc. En fin, nisto consistiría este proxecto de analizador de palabra pedra para aquí, para Arteixo. Non sei se visualizades ou non algo. Hai moitos problemas, en primer lugar, o lugar, porque iso é fundamental. Se pode facer no espírito, pero hai que ter un lugar. Hai que escoller un lugar. Pode ser, como dicía Verónica, no parque, aquí ao lado. Ten ventaxes, porque aquí pode acceder moita xente, está sempre visível. Pode ser nun monte, ou no Monte da Estrela, ou dicía unha revolta das pedras, pero hai que escoller un lugar. E despois, pois ver que podemos utilizalo. Se é un sitio público, é o Concello que ten que cederlo. E o Concello, evidentemente, calquera persona mínimamente sensata o cederá. É imposible que se negue. Non, é imposible que se negue. Como se vai negar? Dá risa, xa non é para chorar, é para rir, me parece. Mas non se pode negar. Entón, ese é un problema, o lugar. Se este monte, aunque ten moitos anos, pero é tan belo tamén, a pesar de que está tan mal cerido, ten moito toso, pero é moi visível. Se é un particular, a cuestión sería ponerse en contacto con él. Isto non utiliza moito, porque tampouco va a ser un monumento de nada, e teñen que respetar, non, estes montes que están pois con canteiras, non nos van a arruinar por completo, teñen que deixar algo. Pois o lugar é un problema, unha cuestión que temos que resolver. E logo a segunda cuestión é o protocolo informático de inscripción. Unha vez que estes a iso, todo o demais non é facilísimo. O lugar é o protocolo informático de inscripción e de coordinación. Eso son as dos únicas cousas que poden, por distinto motivo, ter alguna problemática. Depois o demais é todo super sincero. Non sei se queredes facer alguna pregunta. O monumento está cargado de elementos simbólicos e de simbolismo, que pasa que iso é algo que se vai asumindo, como decía antes, coa maduración, co paso do tempo, non simplemente soltar aquí, isto simboliza isto, isto simboliza aquilo, non. É que se cerciorando personalmente darse conta do que significa. O que significa, ante todo, é unha aposta, un compromiso, un feito positivo da armonía que pode haber, que ten que haber entre o individuo e a comunidade. Unha comunidade que quere pois afirmarse na súa cultura, que é a cultura dos homes na nosa terra. Non é este un recinto fechado, ni muitísimo menos, senón que é a cultura que o home desenvolveu nesta terra.
é a nosa obriga con a humanidade. Como os murcianos teñen unha obriga, non? De salvaguardar e de aprimorar pois o seu legado. Teñen a súa obriga e nós o que queremos é que fagan iso, non? Pero polo menos o que quero, que os murcianos cuiden moito o seu, para que se voi por ali ou polo menos para que estés. Pois nós o que temos que facer é o propio. Sí, aquí porque o que se quería facer era un pequeno amilladoiro, non? E que coller unha pedra branca, escoller unha palabra calquera e facer un pequeno debuxo, un pequeno pintado, un símbolo calquera cousa vale. Incluso aquí como se temos internet que hai, vale, si por exemplo eu puxen algunhas páxinas por aí, pero tampouco vemos todo. Ponemos pedras pintadas. Bueno, teño que ir primeiro a Google. Pero non é para pullarse con isto, porque evidentemente hai maravillas. Pero isto, si somos 12, 24, que vedes alguna, isto naturalmente xa son, vamos a poner, imaxes. Hai no site, na nosa página se dan unhas indicacións sobre as pinturas, porque para os nenos así moi pequenos algunhas son tóxicas e teñen que ter cuidado, e teñen que ser pinturas escolares, témperas ou pintura de mago. Despois o mellor tamén se di que teñen que ser pedras redondeadas ou lisas, senón que darlle unha imprimación antes. Pero, en fin, que há moitas posibilidades, pero sobre todo se trata de cada un de renda solta a súa imaginación e que ten que ser algo sincero. Non se trata de acaparar todo, senón calquera cousa vale. Aquí, como vedes, hai maravillas que se poden fazer e iso é un xisto que ten que quedar fechado, porque é precisamente como un secreto, é como lle dá valor que quede fechado. Como os vellos tesouros, non? Que se fala das mamas, que tamén recordan a mama, recorda tantas cousas como os tesouros escondidos. Mira, aquí vedes aí co nome. Que hai moitísimas posibilidades. Se pode aproveitar as irregularidades da pedra para o deseño, non? Se quere facer, non sei, o rostro dun porco ou dun touro. Calquera cousa está ben. Por iso tamén, cando falaba antes de colaboradores, se algún profesor de plástica ou así, pois pode dar consellos para facelo ben, pois mellor. Eu tamén vou facer a miña. Que vedes? Bom, pois eu dou por concluídos a exposición. Obrigado. Vou pintar a miña pedra. Isto, claro, pois son as 9 xa.